Moi boa tarde a todos e a todas. Se sean benvidos. Sí, grazas polo aplauso, que así arrancamos con forza. Moitísimas grazas a todos e todas. Se sean benvidos, se sean benvidas a esta gala de 50 aniversario do Centro Integrado de Formación Profesional Coroso. A verdade é que eu facíame moitas preguntas agora, xusto cando vos vía entrar, e decía, bueno, cantos, ao mellor levan moitísimos anos sin verse. Pasou que vos atopastes na porta? Levabades, algúns vos reencontrastes que vos fixo moita ilusión, que levabades tempo sen vervos? Penso que sí, porque alguén me dixo por aí antes, non me fagas falar que estou emocionado. Digo, bueno, pois empezamos forte. Pero o mellor de todo isto, sabedes que ter hoxe as emocións a flor de pel é o mellor que podemos ter, porque esta gala, este 50 aniversario, vai precisamente de todo iso. Vai de emocionarse, de deixarse levar. Todas as persoas que pasedes por este escenario ao longo da gala, deixaivos levar, deixaivos desfrutar, e tamén todos os que vos vaiades emocionar tamén aquí connosco, porque a verdade é que 50 anos dan para moito, seguramente para moitos momentos que son recordos que se van levar toda a vida cun mesmo, e isto é un aniversario que non celebra algo baladín ni moitísimo menos, é medio século de historia, de moitos esforzos compartidos, ben seguro, tamén de moita aprendizaxe inevitablemente, non? Estamos falando dun centro de formación polo que pasaron milleiros e milleiros de alumnos e alumnas. E tamén hoxe é un momento para celebrar todas esas oportunidades que se materializaron e que se abriron camiño neses primeiros pasos no CIF Coroso. Hai 50 anos, un pequeno grupo de persoas visionarias, que poderíamos definir así, entendeu que Ribeira e toda a súa comarca necesitaba algo máis que un centro de formación. Necesitaba unha porta aberta cara ao futuro, e foi esa man tendida, ese primeiro paso, ese primeiro grande area co que comezou todo isto, porque así naceu esa antiga Escola de Formación Profesional, polo que teño entendido, nunhas humildes as instalacións no mercado municipal, ao principio de todo, un reducido grupo de alumnado, pero seguramente ese pequeno grupo de visionarios tiña o corazón cheiño de ilusión para poder sacar adiante ese proxecto que tiñan na cabeza, porque sabían que o futuro ia traer unha construcción de algo moi importante. Por iso, hoxe estamos todos e todas aquí. Dende aquel curso, 1975-76, se non me equivoco, ata hoxe, o CIF Coroso medrou a un ritmo meteórico, un ritmo, ademais, da man da comarca que representa, dunha comarca emprendedora, tamén traballadora, inconformista, que loitou moito en moitos aspectos e que, de algún xeito, formou este centro a 7.500 alumnos e alumnas, que se soubo adaptar aos cambios nos tempos, porque imaginade en 50 anos como non cambiaría o panorama, non? A de cousas que temos vivido en todo este tempo. E soubo adaptarse para chegar ao que hoxe, e que se converteu nese referente que hoxe estamos celebrando dentro da formación profesional en Galicia. A verdadeira historia non está, ao mellor, pois, nesos edificios que mencionamos, no edificio actual, tampouco, seguramente, nin sequera nas cifras. As verdadeiras historias están en todos vos os que representades hoxe aquí, están nas persoas. Porque as persoas son precisamente as que representan estes 50 anos. Están en todas esas xeracións de alumnado que se atoparon aquí, ao mellor, cunha oportunidade que lles brindou un futuro prometedor, de que hoxe tamén imos celebrar en riba destas táboas, e que foi o seu proxecto de vida. Tamén no profesionado, representando que transmitiu todos eses coñecementos, e non só os coñecementos, senón tamén os valores. Sabemos que importancia ten todo iso no noso día a día. Tamén, por suposto, no persoal que sostivo ese día a día do centro, o que recorrimos cando nos pasa algo urxente que nos solucionan moi amablemente, e que hoxe tamén conmemoraremos. E tamén todas esas empresas e institucións que camiñaron da man desta comunidade educativa e que, sen lugar a dúbidas, son tamén moi relevantes para poder chegar ao que hoxe é. Por iso, esta tarde é unha tarde de celebración, xa o dicíamos ao principio, pero é para todas e para todos. Todas estas persoas que, como dicimos, son imprescindibles para chegar hoxe aquí e que son as persoas que fixeron que isto sexa posible. Así que este encontro entre ese pasado, o presente e seguramente ese longuísimo futuro que lles agarda, é o que se conmemora nesta gala de 50 aniversario. É un momento para lembrar, para agradecer, así que gustaríame que, ia dicir o primeiro aplauso, pero como o primeiro xa levei no eu, pois o segundo aplauso desta tarde sexa para todas esas persoas que representades vos, os que estades aquí. Así que aplauso para vos, moitas grazas
por estar aquí e, sobre todo, digo, moitas grazas por estar aquí, porque esta celebración non sería posible sen todas as persoas que acudides e, sobre todo, moitas grazas por ese traballo e por esa representación que levades ás vosas costas. Eu non enredo moito máis, porque hoxe anda que non van pasar cousas aquí en riba, que isto vai ser moi emocionante, pero que sí me gustaría que tamén podamos recibir cun forte aplauso, que nos vai dedicar unhas palabras de benvida e que xa os recibimos, Antonio Manuel Teira Rivas, que é o actual director do CIF Coroso, para darnos a benvida dende o atril. Moitísimas grazas, director. Gracias, Lucía. A verdade é que xa definiches ti moi ben o que é o CIF Coroso, casi non dicía nada, pero bueno, como señor director terei que dicir unhas palabras. Bueno, a alcaldesa, directora xeral de FP, subdirectora xeral de Innovación e Coordinación co Sistema Productivo, xefe de servicio, directores de IES e CIPS, que estades aquí, representantes de empresas e entidades, membros e exmembros da comunidade educativa de Coroso, familiares e amigos. Benvidas e benvidos a esta gala de 50 aniversario da FP en Ribeira. É para min un orgullo, suelese decir, pero é verdade, cando chegan estas efemérides, pois un orgullo e unha honra poder estar aquí reunido con todos os actores, non? Que sodes vós, e que conformamos a gran familia da formación profesional da contorna do Barbanza e de Galicia. En primeiro lugar, quero agradecer especialmente ao Concello de Ribeira a cesión de uso deste magnífico auditorio municipal, porque nós, ainda que tuveramos auditorio, non cuía toda esta xente, que son casi 400 personas, creo que hai, ou máis. Este magnífico auditorio para a celebración desta efeméride tan importante para o CIF Coroso, non? Agradecer tamén, como non, ás empresas patrocinadoras que vedes aí na pantalla, a súa colaboración que fai posible que esta gala pois teña as dimensións que se merece. Eu, por suposto, agradecer a presenza de todos vós que estades aquí, chegados desde distintos lugares da xeografía galega, que, como dicía Lucía, pois a xente é o que fai as cousas, non é o que fai este acto importante. Como director do CIF Coroso, gustaríame que nesta gala tan emotiva, como falábamos antes, pois viaxemos no tempo, percorrendo as diversas etapas da FP en Ribeira, para recoñecer as persoas, as empresas que destacaron ou destacan pola súa trayectoria e valían na contribución e crecemento e impulso da formación profesional na nosa bisbarra. Precisamente, neste percorrido, creo que é de xusticia recordar e rendir homenaxe a algunhas destas persoas que contribuíron a crear a formación profesional en Ribeira. Aínda que algunhas delas xa non estén con nós, si deixaron unha pegada grande e seguen estando na nosa memoria. Perdona que aquí me emociona un pouco, porque eu estuve, cando cheguei ao CIF Coroso, coñecín a moita xente que se xubilaba e xente que chegaba nova. Bueno, por facer memoria, pois corrían os anos 70, concretamente en setembro de 1975, ano que supuxo quizáis o maior cambio na historia recente da vida política e social do país, cando un grupo de xóvenes docentes recién titulados, con todo o seu entusiasmo, empeño e traballo, plantaron o xerme do que ia ser a FP en Ribeira. E así se creou a sección delegada de primeiro grado de FP en Ribeira, dependente da Escola de Maestría Industrial de Santiago, actualmente o CIF Politécnico de Santiago, que está tamén aquí o seu director. Empezáronse a impartir as ensinanzas de primeiro grado de electricidade, de ponte e cuberta, de pesca e mercante. E nese momento había un total de 34 alumnos, así empezou. Nunhas instalacións moi precarias da última planta dunha praza de abastos do Concello. Pois ben, gracias ao traballo e saber facer destas persoas que falábamos, pois evolucionamos o que hoxe en día se coñece como CIF Coroso. Polo tanto, quero lle dar as gracias infinitas neste acto ao señor Manolo Pérez, primeiro director, señor Tacho Lijó, profesor toda a vida en FP en Ribeira, señor Ventoso Mariño, que por sorte temos aquí connosco, tamén director e pioneiro da FP en Ribeira, señora Pilar Otero, que lamentablemente non está connosco, pero están aquí os seus familiares, tamén pioneira, outro pioneiro, señor Domingo Paz, así como o señor Manolo Martínez, profesor de electricidade. E tamén Jesús Besada e don Gelasio López, sacerdote. Eu creo que lle
debemos rendir un homenaxe e darlle un aplauso a esta xente que empezou a FP. Volvendo un poquinho máis ao presente, este acto tamén supón un punto de encontro, como dicía a presentadora, Lucía. É un encontro irrepetible. Estamos nos 50 anos. Irrepetible para moitas persoas que traballaron e traballan arreo na formación profesional e crearon vínculos non só de colaboración e sacar proxectos adiante, senón tamén de amizade. Por iso é inevitable, como falábamos antes, as emocións, non? Todas estas emocións que nos fan estar conectados. Viaxando un poquinho máis no tempo en este viaxe que falábamos, pois chegamos a xullo de 1981, cando a sección delegada de FP transfórmase en Instituto de Formación Profesional de Ribeira, deixando de depender de Santiago. Neste curso 81-82 xa se conta con 429 alumnos que ocupan, así con K, ocupan instalacións, señor Ventoso, se é así que me confirme, ocupan instalacións dos novos edificios do ISM, que algúns, ao mellor, novos non saben o que ISM era o Instituto Social da Marina, vale? Que é o actual Centro Vello que temos ahora no centro. Neste curso tamén se sumaron as ensinanzas de automoción e administrativo, vale? O alumnado sigue crecendo no curso 86-87 e inaugúrase un novo edificio, o que chamamos Centro Novo. Este edificio faise nun tempo récord, son 6 meses, é o que hoxe coñecemos como Centro Novo, como decía antes, é onde se sitúa a parte administrativa do centro na actualidade. Xa máis tarde, no curso 93-94, a rama marítimo-pesqueira trasládase á nova escola oficial que está do lado do CIF Coroso, a Escola Náutica Marítimo-Pesqueira, e no inicio do curso 95-96 a rama de administrativo pois abandona Coroso para incorporarse ao novo centro IES Leliadoura, e con el pois se vai con esta rama tamén se vai o seu director, que era Alberto, Xosé Alberto, a todos conocidos Xosé Alberto, vale? Faise tamén para ese centro. A partir de aquí, o centro sufre unha serie de vicissitudes, non vou seguir porque sería moi complexo contar nesta intervención, pero adianto que outra parte destas historias de FP van servir un libro que se está a elaborar e esperemos vese a luz este verán. Pasaríamos á actualidade do CIF Coroso como CIF dende 2011, como moitos CIFs que hai aquí ahora representados polos seus directores, pois foi evolucionando como un organismo público ao servicio da formación do noso alumnado e con unha oferta adaptada a moitas das necesidades do sector productivo da comarca. Como todos sabedes, existen estudios contrastados de que o 50% dos traballos que se desenvolven actualmente ou máis están relacionados coa FP. É dicir, está mudando o paradigma da nosa sociedade e, polo tanto, as profesións e os profesionais vanse dignificar cada vez máis nun futuro inmediato, cobrando así máis prestixio e relevancia os oficios como factor estratégico socioeconómico. Isto ven un pouco a xustificar que os valores que representa a formación profesional na actualidade estánse a consolidar cada vez máis na sociedade, significando un mundo de oportunidades. A min gustame a palabra oportunidade. A FP, para min, é un mundo de oportunidades. Oportunidades para o alumnado de inserción laboral, que ao final vai a ser o seu sustento económico, para moitos dos nosos rapaces e rapazas e as súas familias. Incluso, pois, fixa a poboación na contorna. Actualmente, a taxa media de empregabilidade de AFP de Galicia supera o 85% do alumnado que remata estudos. Tamén teño que dicir que en Galicia é máis alta a taxa de empregabilidade que en moitas comunidades autónomas. E disso temos que estar especialmente orgullosos. Tamén significa oportunidades para as empresas de encontrar traballadores cualificados. Hoxe en día é unha tarea ardua e difícil. Estes traballadores teñen que ser competentes, que permitan crecer as empresas e, a súa vez, as empresas pois, van a investir no contorno favorecendo toda a nosa socioeconomía. A FP tamén significa oportunidades para moita xente que non ten medios e pode facer programas de aprendizaxes no estranxeiro ou tamén os coñecidos programas Erasmus. Ahora mismo, nos centros educativos, nos centros de formación profesional, nos centros integrados, estánse facendo
e a acreditación de competencias. Hai outra oportunidade para os traballadores a través da súa experiencia laboral, pois poden acreditar as súas competencias. É unha cousa que sempre me gusta decir, que na FP o alumnado ten oportunidades de orientación profesional. Hai moito alumnado que ven cargado cunha mochila de fracaso escolar e ven na FP un camiño motivador, que lle vai a abrir un horizonte de encaixe na sociedade. E temos aquí algún exemplo que eu coñezco que xa o veredes no vídeo. Por outra banda, en estes tempos tan cambiantes que corren, temos que afrontar novos retos. A nova lei de FP xa ha implantado este curso na súa totalidade, onde a empresa comparte formación co centro educativo, o chamada tamén a formación dual. Novas formacións curtas e adaptadas aos perfis profesionais que demandan as empresas e as necesidades productivas, que tamén, como coñecedes moito, se chama formación acelerada. Ou incorporar a inteligencia artificial tan de moda que está e as soft skills ao proceso de ensino e aprendizaxe con ferramentas de mellora. En definitiva, adaptarse aos cambios constantes para que o sector productivo siga confiando na formación profesional. E vou rematando, non vos quero aburrir máis. Simplemente desexando que disfrutemos desta gala, que a verdade é que preparamos con todo cariño, non volvo a preparar outra, espero xubilarme antes. E a gala está pensada para todos e todos, para que a disfrutedes, esperando encontrarnos en un futuro, aniversario de 60 anos, pero eu xa sentado aí. Solo decir viva o CIF Coroso e moitas gracias. Moitísimas gracias, Antonio. A verdade é que 50 anos dan para moito. A ver como somos quen de trasladalos de alguna maneira ao longo desta gala e que lles chegue tamén ao corazón. Moitas grazas. Ao principio, é verdade que non me presentei. Eu son Lucía Rodríguez, son xornalista e presentadora. Ao mellor alguén me ten visto pola televisión en algunha ocasión. É certo que a nos gustanos sempre contar moitas cousas, inevitablemente, un pouco que levamos na mochila os xornalistas. Pero sí que dicimos en moitas ocasións que as historias chegan máis ao corazón cando lle poñemos imaxes. Verdade que sí. Non creo que sexa doado intentar trasladar a imaxes 50 anos, pero imos intentar de alguna maneira resumir e facer esa viaxe no tempo e temos preparado unha vídeo homenaxe maravillosa destes 50 anos de CIF Coroso. Vémola. En 1975, na planta superior do antigo mercado municipal de Ribeira, nacía un proxecto de futuro. Tacho, Ventoso e Manolo. 3 nomes cun mesmo propósito. Fui un profesor en este centro de economía, de filosofía, de música, de ciencias clásicas e de historia. Así que toquei todos os paus. Rematei aquí porque sempre foi o meu deseo dar clase aos traballadores. Desexaba con toda claridade dedicarme a formar, impulsar e axudar no que de mí dependera. Nun espazo compartido entre postos de peixe e oficinas municipais, comezaba algo que cambiaría vidas. Só 22 alumnos, pero un futuro enteiro por construir. Pois nós éramos rapaces que o que queríamos, o que non se ten hoxe, vale? O sea, era o espírito de sacrificio e a voluntad, non? O mundo non era fácil como é hoxe. Electricidade, mar, máquinas, os primeiros pasos dun centro que non deixaría de medrar. E así, ano tras ano, o que comezou como unha sección delegada convertíase nun instituto propio. Moita ilusión e moito traballo, e aprender moito. Había que facer as listas dos cursos á man, había que facer os expedientes, as listas dos autobuses, e ademais é que eran moitos alumnos, porque temos ido hasta 600 alumnos en FP. En 1986, un novo edificio, un novo fogar, e con el, novos xeitos de traballar, vinculando unha formación de calidade coas empresas da contorna. Cando empecé a ser director, a miña teima era que un instituto de formación profesional non pode vivir sin as empresas. E fume presentar á Asociación de Empresarios. E hoxe recordo a pregunta que lles dixen, bueno, aquí hai un centro de formación profesional, está aí na playa de Coroso,
vos como o vedes. E, bueno, o que tratei era ir traballando con eles para que nos viran de outra maneira. Inviteinos aos empresarios a vir aquí. Viñeron dous, nos tomaron viño, ahora chamase Networking, pero eso foi cambiando. Tanto é así que cando puxemos carrocería en Ribeira, que non existía esa formación antes en FP, quen puxo os cartos do seu peto foi a Asociación de Empresarios de Ribeira. Hoxe en día o sistema actual vai, digamos, da man da empresa, o profesorado está en actualización constante e o alumnado sale pois con un nivel competitivo bastante alto para enfocar a vida laboral. Un lugar que uniu a diferentes xeracións, camiños e soños que comezaron a construirse aquí. O CIF Coroso para min foi toda a miña vida. Para min foi un recuerdo que me quedará para sempre, que foi o meu todo. Aquí descubrín que era hacia onde quería enfocar o meu futuro. Grazas a Coroso, hoxe en día conseguín botar adiante un dos meus sonhos. Hoxe, o CIF Coroso é moito máis que un instituto. É o referente de formación de toda a comarca do Barbanza. É FP Dual, é formación pro emprego, é a porta cara a Europa a través dos programas Erasmus. Hoxe o CIF Coroso dá unha formación moi ampla. Facemos acreditación de competencias, facemos moitos encontros coas empresas que ven dar aquí a súa formación a instaladores da zona ou seus empregados. Somos un centro de orientación profesional e, sobre todo, que é unha finalidade do centro, a inserción laboral. 6 familias profesionais, formación de adultos, acreditación de competencias, un centro vivo que nunca parou de crecer. E este centro segueu igual medrando e foi o ancello de non frenarte ante as dificultades, senón unha demostración clara de que as dificultades solo se derrotan cando un se enfrenta con valor a elas. Eso é o que eu espero que sea o legado que lle quede a este centro. 50 anos son moitos anos. Son xeracións enteiras. Son pais que trouxeron fillos ás mesmas aulas onde eles aprenderon. Son electricistas, mecánicos, cociñeiros, técnicos que construíron esta comarca coas mans que formamos aquí. Coroso non é só un centro, é a historia viva de Ribeira. Impresionante, non o percorrido. Tivo que ser moi resumido porque haberá milleiros de historias, pero bueno, mellor algún aínda nos hai aquí no escenario dentro dun anaquiño. A verdade é que chega agora un dos momentos máis especiais da gala, porque detrás de estes 50 anos hai, como dicíamos ao principio, hai persoas, hai nomes, hai apelidos, algúns deles xa os vimos neste reportaxe, pero sobre todo que trasladan eses nomes e apelidos son esforzos, son vocacións, é traballo, oportunidades xeradas, son compromisos que merecen ser recoñecidos, por suposto que sí. Estes galardóns que imos entregar a continuación, imos comezar agora con esta parte dos premios, ao final é unha homenaxe, tamén un recoñecemento a esas persoas, tamén ás empresas, ás institucións que contribuíron a construir ese prestixio que hoxe ten o CIF Coroso e tamén esa identidade, ese futuro que lle queda, por suposto, por diante é o que conformou esa formación profesional e que puxo no mapa tamén toda esta comarca da Barbanza. Para facer entrega destes recoñecementos, a min isto encántame, pois contamos hoxe con dúas azafatas moi especiais que mudaron un pouco ese traxe que levan habitualmente, verdade, de docentes do centro, elas están na especialidade de FOL. Dámoslle, por favor, un forte aplauso. Katia Souto e Mónica Martínez, por favor, por diante, como dúas reinas, grazas. Porque hoxe as dúas vannos axudar a facer as entregas de premios, así que nos moi agradecidos, por suposto que esa é unha implicación moi especial. E para facer as entregas, pois hoxe temos as autoridades que nos están acompañando nesta gala, tamén recibimos con un forte aplauso que se va a situar e vannos acompañar ao longo de todas as entregas. María Eugenia Pérez Fernández, que é a directora xeral de Formación Profesional da Xunta de Galicia, que vai estar acompañada de María San Pedro, que é a alcaldesa de Ribeira, e tamén de Antonio Manuel Teira Rivas, que xa o coñecemos, é o director do CIF Coroso. Moitísimas grazas aos tres por acompañarnos, por ir fiando todas estas entregas, porque a verdade é que son moitas, pero imaginade, non? 50 anos, anda que non haberá que recoñecer traxectorias e compromiso. Moitas grazas aos tres.
Podedes vos situar, se queredes, aí nestes 3 butaquiñas que xa preparamos, porque claro, é que isto vai nos levar un anaquiño. Así que, se vos parece, comezamos coa primeira categoría, que a primeira categoría é o premio á excelencia profesional. A verdade é que comezamos cun recoñecemento que simboliza algo do que o centro está enormemente e especialmente orgulloso, que é ver ata onde chega o futuro das persoas que pasaron por aí, dos alumnos, das alumnas, que moitas veces decimos, bueno, remataron, deixámolos voar, a ver como aproveitan todo o que levan aprendido. Bueno, pois é certo que as persoas que algún día ocuparon esas aulas pois son verdadeiramente trayectorias moi salientables, porque é verdade que en moitas ocasións o éxito dun centro educativo pódese medir tamén polo éxito precisamente das persoas que ocuparon as aulas e do seu alumnado. Así que hoxe imos recoñecer esas trayectorias de exalumnos, de exalumnas que, con talento, con esforzo, con compromiso, con moito traballo, construíron trayectorias profesionais e académicas exemplares, levando con orgullo o nome do CIF Coroso alá por onde van. Vémolo vídeo. A excelencia non é un destino, é unha maneira de vivir, de traballar e de deixar pegada. Está en quen nunca deixa de aprender, en quen converte o esforzo en compromiso e o talento en servizos demais. Por iso, no 50 aniversario do CIF Coroso, entregamos o Premio á Excelencia Profesional a Nerea Quintán Espinazas, Ángel Pena San Pedro e Miguel Ángel Teira Patiño. 3 trayectorias inspiradoras, 3 exemplos do talento que nace, medra e deixa pegada. Grazas. Digo, imos chamar xa a Nerea Quintán Espinazas, ela é exalumna, Premio Extraordinario de Bacharelato 2007 e é médico no Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo. Tamén a Ángel Pena San Pedro, van subindo os 3, por favor, exalumno das primeiras promocións de FP2 e xefe de mantemento dende o 91 de Alfrío. E Miguel Ángel Teira Patiño, aquí o temos, alumno do ciclo superior de automoción 96-98, profesor dende 2001, xefe de estudos tamén, desde 2008-2015, actual xefe de estudos do CIP Politécnico de Santiago. Aí temos os 3, facemos a fotiño, de recordo, por suposto. Está, verdade? Pois podedes a baixar os vosos sitios e moitísimas grazas por esa magnífica trayectoria e polo seu traballo de recoñecemento. Grazas. Bueno, pois, mentres tanto, imos continuar, porque a segunda categoría que vos vou presentar é o Premio ao Emprendemento Empresarial. É certo que en moitas ocasións, cando un remata os seus estudos, que é complicado, verdade? Tomar a decisión de dicir, bueno, pois ao mellor vou buscar unha oportunidade laboral ou vou crear unha oportunidade laboral. En moitas ocasións é certo que non é tan doado dar este paso, pero por iso precisamente merece certo recoñecemento. Recoñecemos a exalumnos e exalumnas que converteron unha idea nun proxecto empresarial xerando actividade económica, riqueza e emprego na comarca. Un exemplo de que a formación profesional tamén, por suposto, é unha excelente canteira para exitosos proxectos emprendedores. Vémolo. Emprender é transformar unha idea nun proxecto. É asumir riscos, superar obstáculos e seguir adiante cando o camiño non sempre é doado. É crear oportunidades, xerar emprego e contribuir ao crecemento da nosa contorna. Por iso, entregamos o Premio ao Emprendemento Empresarial a Enrique Rañó Ubiña, Enrique Martínez Pérez e Beatriz Enríquez Maneiro. 3 historias de iniciativa, esforzo e visión. 3 exemplos do talento que naceu nestas aulas e construíu o seu propio camiño. Chamamos a subir ao escenario a Enrique Rañó Ubiña, FP2 de Electricidade 7985, xerente de Ribelsa, que neste caso é Carlos Rañó, o seu fillo que ven recoller este recoñecemento, a Enrique Martínez Pérez, FP2 de Electricidade 8590, é xerente de Frinorsa dende o ano 2001, e a Beatriz Enrique Maneiro, ciclo superior de Electricidade 2004-2006, e está en Sonelec, no Porto do Son, dende o ano 2007. Así que parabéns aos 3 e moitas grazas. Creo que me piden que, se pode ser un pasiño cara adiante, verdade? Que se ven un poquinho mellor as imaxes, que así temos máis luz. Aí están ben.
Fenomenal, pois podemos lle dar un aplauso. Moitas grazas. Témolo, pero vou liar a Beatriz. Poden ir baixando o resto, pero vou na liar a ela. E tamén os entregadores poden volver ao seu sitio. Beatriz, ven aquí. Que ves moi ben acompañada, Inevitablemente. Moi boas. Mira, eu así aleatoriamente vou facer algunha pregunta. Isto está encendido, sí. Escoitase? Proba. Hola. Ah, vale. Por que escolliches era o ciclo superior de electricidade en Coroso? Pois mira, meu irmán estudiou electricidade, tamén no IES Coroso, con Martínez, perdonade pola emoción. E, bueno, eu quixen seguir a súa trayectoria e xa houbera feito bachiller en Coroso e continuei... E quedache ali? Da man... Emocionaste porque ves, claro, as persoas... Vexo os meus profes... Que che deron esa aprendizaxe. Faltan algúns que xa non están, que os botou de falta e gostaría metelos aquí, pero bueno, non están, non pode ser. Que bonito poder transmitirlo polo que vexo ás xeracións que veñen, Sí, e encántalle, verdad? A que sí? Bueno, pois non te deixo máis emocionada aquí arriba, díxote que vais coa túa xentiña abaixo, grazas e perdóame por liarte. Moitas gracias. Forte aplauso para ela e grazas por transmitirnos tamén digo que de alguna maneira tamén grazas por transmitirnos esas emocións que vos decía ao principio que inevitablemente temos que levar aí porque son moitas as vivencias dentro dun centro educativo. Imos coa terceira categoría, neste caso o premio á promoción da FP. A formación profesional non se construe só dentro das aulas, nin moitísimo menos, ben o sabedes. Necesita de empresas, de entidades que tendan a man e que colaboren de algún xeito e que crean nela, sobre todo dende o principio, que aposten por ese talento das novas xeracións desas que estábamos a falar agora. Por iso, este seguinte recoñecemento é para quen entendeu antes que a ninguén o valor da colaboración entre o mundo educativo e tamén o empresarial, contribuindo ao crecemento e ao prestixio na comarca da FP. Vémolo. Ningún camiño se percorre en solitario. Ao longo destes 50 anos, a formación profesional medrou grazas á colaboración, á confianza e ao compromiso de quen decidiu formar parte deste proxecto. Empresas e entidades que abriron oportunidades, que apostaron polo talento e que axudaron a construir pontes entre as aulas e o futuro. Por iso concedemos o Premio á Promoción da FP á Asociación de Empresarios de Ribeira, Sálica Albácora e Geansa, como recoñecemento a quen contribuiu a facer máis forte a formación profesional en Ribeira. E, para recoller este recoñecemento, en primeiro lugar, a Asociación de Empresarios de Ribeira, que impulsora e mecenas do ciclo medio de carrocería no ano 95-96. Para recoller este premio contamos con Francisco Martínez, que é o seu presidente. Tamén Sálica, pioneira en participar no primeiro programa formativo dual, e Guadalupe Gómez, que é responsable de recursos humanos de Sálica e exalumna de administrativo Recollo, e Gealsa, que recolle o premio Nuria Figueira, responsable de talento corporativo e que tamén é impulsora de varios programas de formación dual no centro. Así que penso que por aí máis ou menos ven que están aí no centro do escenario, ben iluminados. Aí, perfecto. Moitas grazas. Pois xa poden baixar cando queiran. Moitísimas grazas, xa non só por estar aquí hoxe acompañándonos, senón, por suposto, por colaborar e poñer tamén, tender esa man ao eido educativo xunto co eido empresarial. E imos falar agora da inserción laboral. Imos con esa categoría, o premio á inserción laboral, porque é certo que un dos grandes obxectivos da formación profesional é precisamente abrir as portas ao emprego. O ideal, verdad, de poder xa unha vez rematemos as prácticas, poder ter o noso primeiro contrato de traballo. Nesta categoría queremos agradecer o compromiso de empresas que non só acollen o alumnado, senón que confían nel, queren potenciar todas as súas cualidades e en moitas ocasións, por que non, verdad, ofrecen oportunidades reais de traballo, porque
que ese talento realmente non pode deixarse escapar. Así que para desenvolver ese futuro profesional é moi importante esa parte da inserción laboral. Imos ver de que vai este recoñecemento. Todo comeza cunha oportunidade, unha porta que se abre, unha persoa que confía, un primeiro paso cara ao futuro. Ao longo destes anos, empresas da nosa contorna apostaron polo talento do alumnado do CIP Coroso, contribuindo a transformar formación en profesión. Por iso, concedemos o Premio a Inserción Laboral a Congalsa, Obras e Servicios Lijo e Clima Frío, como homenaxe a quen axudou a converter o esforzo, a aprendizaxe e o talento en oportunidades reais. Moi ben, pois en nome de Congalsa hoxe contamos con Isabel Cañas, que é a súa xerente para recoller este premio. En nome de Obras e Servicios Lijo, en Ribeira de Endano 1976, recolleo o fillo do fundador, que neste caso é Jesús Lijo, poden ir subindo cando queiran, e por parte de Clima Frío, que leva en Ribeira de Endano 1988, recolle o premio Antonio Miranda, que é o seu xerente. Aí está, situámonos agora para facer unha foto para o recordo. Moitas grazas, aí. Graciñas. Moitas grazas. Isabel, podo liarte a ti para unha pregunta? Non pasa nada, verdad? Gracias. Vou nos deixar ir baixando, porque... Isto non estaba preparado. No, é que sabes que pasa? Antes non te vin o chegar, senón teria te dito, oye, vou te liar, pero vale, líote igualmente. Mejor así. Verdad que sí? Mira, é certo que vos representades, como decía, esa man tendida. A min gustame falar de emoción sempre. Entón, eu creo que os nervios, inevitablemente, pero a ilusión coa que chega o alumnado, ese primeiro día as prácticas, como se sente dende o outro lado, dende a empresa? Pois desde a empresa valoramos o traballo que se fai no CIP Coroso e esa ilusión, esa posta en práctica, no, dos coñecementos que levan a cabo e a práctica tamén, que estivemos de visita aí unos días, é impresionante os laboratorios e todas as instalacións, así que é unha satisfacción esa colaboración mutua. E que dea moitos contratos de traballo, verdade? Despois ese talento non pode marchar de aquí da comarca. É un orgullo que en Ribeira xa un centro como este e que podamos colaborar estreitamente con eles. Así que moi agradecida polo recoñecemento e emocionada tamén. Pois moitísimas grazas e perdón por deixarte liar, graciñas. Da gusto, Da gusto, verdade, como digo, con todas estas persoas tan xenerosas que pasan polo escenario. Imos coa seguinte categoría, que é o Premio a Trayectoria Profesional do Persoal Non Docente, con longa trayectoria relevante no centro, que seguramente terán pasado moitos nomes e apelidos por aí. É certo que nun centro educativo, que moitas persoas sí que aparecen nos horarios, nos nosos esquemas, nas clases e demais, pero outros aparecen aquí, nas nosas lembranzas, nos nosos recordos, nas vivencias polos corredores do centro, porque é certo que en moitas ocasións, detrás do funcionamento diario do CIF Coroso, hai profesionais que durante anos organizan, atenden, resolven problemas, verdade? Abren portas e fixeron en moitas ocasións, pois a mellor de salvavidas para situacións destas de última hora. Hoxe recoñecemos tamén a esas persoas que en moitas ocasións nun segundo plano foron imprescindibles para que o centro puidese funcionar correctamente no seu día a día. Vémonos. A historia dun centro non se escribe só nas aulas. Tamén se construe nos corredores, nas oficinas e en todos eses pequenos xestos que fan posible o día a día. Persoas que coa súa dedicación, compromiso e traballo constante forman parte da memoria viva deste centro. Por iso, entregamos o Premio a Trayectoria Profesional do Persoal Non Docente a Ramona Rivas Pérez, Teresa Paisal Franco e Javier Queiro Fernández, como recoñecemento a unha vida de servicio, entrega e compromiso con CIF Coroso, porque hai pegadas que permanecen moito máis alá dos anos.
Pois xa os coñecedes, recibimos a Ramona Rivas Pérez, secretaria en activo dende o ano 1981, estudante das primeiras promocións de administrativo. Tamén a Teresa Paisal, secretaria xubilada dende 81 ata 2021, estudante das primeiras promocións de administrativo. E a Javier Queiro Fernández, conserxe do centro dende o 2010 ata 2023. Damos un pasiño para adiante, sí, verdade? Ai, grazas. Moitísimas grazas e parabéns. Graciñas, xa estamos liberados. Vou liar a Javier, así como super... Javier, podo preguntarche unha cousiña? Non podo? Que fago? Tiro para diante ou non? Sí, non? Ven aquí comigo. Moitas grazas, de verdade, e sobre todo polo magnífico traballo que levades feito tantos anos. Hola. Hola. Podo, verdad? Pode, non me queda outra. Mira, ti fuches con Serxe moito tempo, non? Sí, 13 anos. Eu recordo, polo menos cando eu estaba no cole e demais, que todo o que pasaba era conserjería, fotocopias, conserjería, olvidei as chaves, conserjería, cerrouse no baño, conserjería. Pero has vivido tantas cousas? No, a mí non me pedían nada. Nunca? Nunca. Entón, o día a día era tranquilo? Eu tiña o tranquilo, non facía nunca nada. Non? Mira, onde se apunta un pochollo teu este? Hai que pasar unha oposición. Pero as anécdotas a milleiros, verdade? Sí, hai moitas, hai moitas. Foi un tempo moi bonito estar aquí, en Ribeira. Foron 13 anos e foron moi felices. Moi felices. Sí. Canta xente ten recordos deste home que teño aquí ao carón? Algún teredes, non? Sí. Alguén pasou polas túas mans dos que están por aquí? Digo polas túas mans no bo sentido, de que estabas traballando ali. Algún sí, algún pediu axuda, sí. Sí, pediu axuda. E axudáchelo, non? Sí, eu creo que sí. No que puiden, sí. Moitas grazas, Javier. Nada. Non te lío máis, que non querías falar comigo. Graciñas e parabéns. É que antes, cando dicía que moitas veces este persoal non docente son os salvavidas, anta que non temos pedido cousas, en moitas ocasións sí que nos teñen salvado moitos deles. Ben, imos coñecer agora outro eido, que neste caso é o premio o compromiso coa innovación do profesorado. É verdade que a formación profesional está en constante evolución e no día a día de hoxe, pois a velocidades meteóricas e cambian as tecnoloxías, os procesos do xeito de que se fan as cousas do día a día, as necesidades incluso das empresas nas que queremos rematar ou ter a oportunidade laboral, pois, por suposto, van mudando. Eso exixe que docentes sexan quen de poder innovar e, sobre todo, de poder adaptarse. Este premio o que recoñece é ao profesorado que contribuiu a modernizar o centro, a impulsar novos proxectos, novas metodoloxías e novas formas de entender o que é a FP, o que é a formación profesional. Imos velo. A educación evoluciona. As profesións cambian e a formación profesional avanza grazas ás persoas que non se conforman co presente e traballan cada día para construir o futuro. Persoas que impulsan novas ideas, novos proxectos e novas formas de aprender. Por iso entregamos o premio ao compromiso coa innovación a Martín Vidal Miranda, Carlos Salvado Fernández e Beatriz Martínez Ruiz, como recoñecemento á súa implicación no desenvolvemento e na innovación da formación profesional. Porque innovar é abrir camiños para quen dirá despois. Pois a estes nomes propios ímolo recibir. Martín Vidal Miranda, vicerreitor durante 7 anos, xefe de departamento dende o 2021 e profesor no centro dende o 2007 ata hoxe. Carlos Salvado Fernández, que no seu caso ven recollelo Alberto Vila, que é compañeiro de traballo, ele foi secretario durante 4 anos e tamén profesor do centro dende o 96 ata a actualidade. E rematamos con Beatriz Martínez Ruiz, doutora en Química, xefa de departamento durante 6 anos e profesora dende 2015.
Grazas aos tres e moitos parabéns polo vosso traballo, por aí polo medio. Grazas. Listo, témolo, verdade? Moitas grazas, podedes baixar, graciñas. Eu vexo que me están mirando polo rabillo do ollo porque o mellor pregunto, pero que isto é aleatorio, podelle caer a un e outros non, Ben, o premio co que imos continuar a categoría é a trayectoria profesional docente do profesorado, que neste caso eu creo que todos os que en algún momento pasamos por algún centro educativo lembramos con especial cariño a un profesor ou a unha profesora porque pasounos algo, solventounos un problema, ou o mellor porque aprendimos moitísimo ou porque xustamente o xeito de dar as súas clases. Sempre pode ser que na vida das persoas deixen pegadas outras persoas, en este caso imaginade, non? Os profesores e profesoras así é. Así que nesta categoría recoñecemos a profesionais que dedicaron décadas á docencia, formando xeración tras xeración a alumnado e contribuindo co seu traballo, coa súa experiencia, con esa vocación inevitable a construir a historia que hoxe celebramos do CIF Coroso. Vémonos. Hai profesións que deixan pegada e poucas o fan tanto como a de ensinar. Ao longo destes 50 anos, xeracións de alumnos pasaron por estas aulas acompañados por profesionais que dedicaron a súa vida a compartir coñecemento, experiencia e vocación. Persoas que contribuíron a facer medrar a formación profesional e a construir a historia deste centro. Por iso, entregamos o premio a trayectoria profesional docente a José Manuel San Pedro Fernández, Ramón Quintáns Vila e Ramón Pérez Martínez, como recoñecemento a toda unha vida dedicada á educación e á formación profesional. Recibimos a José Manuel San Pedro Fernández, secretario durante 3 anos, xefe de departamento dende 2011 e profesor do centro de 89 ao 2024. Adiante, a Ramón Quintáns Vila, secretario durante 1 ano, xefe de departamento durante 11 anos e profesor no centro dende 85 ata a actualidade, e Ramón Pérez Martínez, profesor do centro dende 98 ata a actualidade. Moitos parabéns aos tres e moitísimas grazas polo voso magnífico traballo feito durante tantos anos. Podemos dar un pasiño adiante aí, que creo que estamos situados no lugar perfecto. Grazas. Ramón Quintáns, vou te liar, pero este non pode queixarse porque está avisado. Hola. Eu digo que moitas veces educar é un dos legados máis bonitos, o máis bonito, verdade, que podemos deixar. Despois de estar, a primeira vez que estiveches en contacto co CIF Coroso sería no 82? 82. E segues aí? Sigo, estuve 2 anos en Villalonga, no Concello de Sanxenxo, que hai aquí algúns compañeiros que viñeron de sala. Acompañarte. E despois, desde o 85, xa definitivo. Pois como non cambiaría o panorama dende 85 ata hoxe en día? Anda que non terías que adaptarte. Moito, crecemos moito. Fomos un centro pioneiro que creceu moitísimo. Cando eu cheguei ao claustro éramos 17 profesores. E agora? Chegamos a 65. Ai. Parteuse o centro e foise a mitad do centro para o Leliadoura. Despois fixos o centro de pesca e seguimos sendo 65 profesores. Aumentamos a oferta, pero sempre fomos a máis, nunca paramos. Sempre medrando. Sempre medrando. O que máis cambiou de todo isto? A percepción social sobre a formación profesional. Hoxe ninguén se avergonza de decir eu teño FP. Por suposto. Cando eu entrei había rechazo. Pois esa percepción social, en parte, grazas ao traballo que fixestes vos durante todo este tempo. Que fixemos todos. Ir polas empresas. Ir polas empresas, que cando íbamos polas empresas decían e quen vai pagar a avería que se produzca no coche? Non. Esa percepción cambiou. Hoxe rínfanos. Hoxe querenos en todos os lados.
Eso é un orgullo. Sabedes o que... E eu vou te dicir, sabedes o que máis me gusta? Os ollos do orgullo co que está dicindo isto, Grazas, de verdade, moitísimas grazas pola emoción e polo orgullo. A vos. Grazas, Ramón. Quería ter unhas palabras de agradecimiento hacia Nacho e hacia un exalumno que morreu, Nardo. Moitas grazas. Claro que sí, é inevitable hoxe ter todos os recordos moi presentes e a emoción tamén. Premio ao desenvolvemento da FP en Ribeira, a persoas pioneiras na implantación e no desenvolvemento da FP aquí. É verdade que estamos chegando a unha categoría moi especial, porque seguramente de todo o que estamos a falar agora mesmo non sería posible sen o que dicíamos antes, aquelas persoas que se atreveron naquel momento a dar un paso adiante e botarlle horas e moito traballo, porque é verdade que antes dos edificios, dos talleres que víamos nas imaxes, dos ciclos formativos, dos máis de 7.500 alumnos e alumnas que pasaron polo centro, houve unhas persoas que decidiron ter unha idea e traballala e sacala adiante. Eses son os pioneiros, as pioneiras, que entenderon que Ribeira, a súa comarca, precisaba dunha formación profesional propia e que traballaron para que ese proxecto medrase, do que decía Ramón agora, ata hoxe. O CIF Coroso celebra hoxe 50 anos e seguramente en parte, inevitablemente, grazas a quen se atreveu a dar ese primeiro paso. E se os pioneiros puxeron os alicerces, cada director, cada directora que pasou por ese centro ou asumiu o reto dun momento diferente, porque poderían ser moi variados, con realidades distintas, desafíos distintos tamén, pero, sobre todo, cunha mesma responsabilidade, que era facer medrar o CIF Coroso sen que perdera esa esencia coa que se fundou no primeiro momento. Así que, grazas a ese traballo, o de todos, de todas, a esa dedicación, a esa capacidade de poder ollar cara ao futuro sen perder de vista a esencia principal, agora estas persoas queremos recoñecelas e son as persoas que lideraron a historia durante os 50 anos de vida do CIF Coroso. Así que imos ver un pequeno resume de quen son estas persoas. A historia dun centro non se construe nun día. Construese co esforzo, a visión e o compromiso de persoas que dedican a súa vida a facer medrar un proxecto común. Grazas aos pioneiros por abrir o camiño cando todo estaba por facer. Grazas ao profesorado por compartir coñecemento e vocación con xeracións de alumnos. Grazas aos directores por guiar o rumbo deste centro ao longo de 50 anos de historia. E grazas a todas as persoas que contribuíron ao desenvolvemento da formación profesional en Ribeira. Por iso, entregamos o Premio ao Desenvolvemento da Formación Profesional, como homenaxe a quen fixo posible o legado que hoxe celebramos. Pois ben, hoxe imaginade, cantas persoas implicadas neste proxecto, así que imos ir por tandas. En primeiro lugar, chamar a Manuel Pérez García, primeiro director 75-76, pioneiro na implantación e desenvolvemento de FP. Neste caso, quen vai recoller o premio no seu nome é a súa neta, Elena Pérez. En segundo lugar, quen vai recoller tamén o premio no nome de José Alfonso Lijo Ajeitos, Tacho, e Ana Carballeda, que é a súa muller, que el tamén foi pioneiro na implantación do desenvolvemento de FP. E foi un ano xefe de estudos, 35 anos xefe de departamento. En definitiva, unha longa trayectoria. E tamén contamos con Pilar Otero Suárez, verdade que recolle o premio a súa filla Fernanda Llobo Otero, foi directora durante 9 anos e despois profesora do centro durante 32 anos. Entregamos todos eses recoñecementos e facemos a foto. Creo que un pasiño se pode ser cara adiante. Aí. Moitas grazas. Vou pedir neste caso, porque creo que imos facer unha foto global, se podemos quedar no escenario xustamente por aquí a carón
sí, podemos quedar por aquí agardando e facemos unha foto global, vale? Porque imos seguir entregando a seguinte tanda, que temos a outras 4 persoas para recollelo. Manuel Martínez Rial, que neste caso é profesor en prácticas de electricidade dende o ano 76 ao 2008 e vai recollelo a súa muller, que é Tatana Teira, adiante. Tamén contamos con Jesús Pérez Besada, profesor de Historia dende o 76 ata o 95, Gelasio López Rodríguez, sacerdote, profesor de religión dende o 76 ao 98, quen vai recoller o premio seu cuñado Fernando Bretal, e tamén hoxe acompáñanos, xa teño por aquí rapidamente, José Antonio Ventoso Mariño, que é director dende o 76-77, 2004-2008, durante 5 anos, e tamén pioneiro, e hoxe gustaríanos, aínda que non este acompañándonos, ter unha lembranza tamén para Domingo Paz Patiño. A ver si estamos todos xa listos. Penso que por aí estaríamos ben. Vale. Voulles pedir que queden connosco no escenario tamén, se pode ser, porque temos outra tanda máis aínda, así que se poden quedar connosco aquí detrás, maravilloso. Moitas grazas, porque agora imos facer o recoñecemento a todos esos directores que antes vían nun listado. Bueno, pois imos tratar de xestionar o mellor posible para que nos podamos situar todos no escenario. Ben, neste caso, chamo en primeiro lugar a Cruz Rivadulla, que é a muller de José Alberto Lorenzo Álvarez. El foi director durante 9 anos, dende 86 ao 95, 2 anos xefe de estudos, e profesor do centro durante 13 anos, ata o ano 95, así que para arriba, Cruz, moitas grazas. Tamén está connosco Eduardo García Mosconi, director durante 8 anos, 95-2003, e profesor no centro no 87, José Antonio Rendo Rodeiro, director durante 9 anos, 3 anos xefe de estudos, unha longa trayectoria, 26 anos de profesor. José Fernando Vázquez Miranda, director no 2016, 3 anos xefe de estudos, eu sigo contando a trayectoria. E secretario profesor do centro, e rematamos con, que me queda por aquí, temos aquí as entregas agora mesmo. Teño unha última entrega que vou agardar para o final. Facemos aí ese recordo. Quen é Eduardo? Quen é Eduardo? Eduardo García Mosconi, teño aquí. Xa me parecía. Sigo sendo eu. Mira, foron moitos anos dirixindo. 8. Que esta pregunta é complicada. Que sería o máis bonito de estar 8 anos en Coroso? Pois levando polo rego a todo o resto da xente, porque claro, ao final a responsabilidade é do director. Pois que a xente foi por o rego. Ese foi o máis bonito. Non foi complicado, verdade? Xa, habería momentos... Un director, xa, isto é por un equipo, e o director ten que conocer o seu equipo e saber o alcance dela. E o equipo non só eran os que estaban ali comigo, senón todo o claustro. Vale, por eso... Sí. Eso foi o bonito. Eso foi o bonito, boas recordos. Pois moitísimas grazas por ese traballo, graciñas. E agora, eu decía, quédame o último, que é o actual director, que vexo que, por suposto, tamén ten entre as mans o seu recoñecemento e o seu galardón. Moitas grazas, Antonio. Neste caso, non só polo recoñecemento, senón polo traballo que levaches organizando a gala tamén, que isto non é doado. Bueno, agora creo que xa estaríamos todos, imos tratar de situarnos, porque somos moitos, para facer unha foto global de categorías, se vos parece ben. Así que, cun anaquiño, creo que temos os compañeiros de imaxes por aquí. E situámonos, se podemos, aínda que sexa en 2 filas, para facer esta foto, porque claro, imaginade, 50 anos dá para moitísimo, pois anda que non terán pasado directores, pioneiros, como decíamos ao principio. Así que vai nos quedar unha foto ben fermosa. Estamos ben? Sí? Vale, voume retirar un cachiño para atrás para non sair no medio. E que nos quede este recordo tan bonito, ao que lle podemos, por suposto, dar un forte aplauso e longo, porque sen estas persoas seguramente hoxe non estaríamos aquí.
grazas. Moitísimas grazas. E agora sí que pouquiño a pouco, como vayamos podendo, se vos parece, imos baixando, que eu o que vou pedir... Sí? Perdón, que me están... Piden que este en directo sería, me están pidiendo paso desde non sei onde. Pois aquí. Exactamente. Exactamente. Que sepades que estes non son uns cornos. É unha réplica dunha escultura de Leopoldo Novoa que está na entrada do instituto, que é o Coroso que temos. Moitas grazas pola aclaración. Grazas. Moitas grazas, de verdade. Podedes ir baixando, sí, pouquiño a pouco, que somos moitos, poden baixar. Moitísimas grazas. Que eu voulle pedir ao actual director, Antonio, que quede comigo, e se pode ser tamén a directora xeral, que quede aquí, e tamén a alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, se pode quedar tamén aquí un anaquiño de nada. Sí, porque creo que ao principio xa falábamos, verdade, o importante das implicacións, pero Antonio quere, pois, darvos un agradecemento. Se queres, deixo o micro, se queres comentar... Sí? Bueno, eu penso que as mellores palabras son as túas, dar ese agradecemento por ambas as dúas partes. Eu tamén quería, neste acto, xa que viñeron, agradecer a directora xeral, xa sei que, como non podía ser de outra forma, está aquí con nós, está en todos os actos que pode estar, a veces a xenda non lle permite, pero sí que lle quero agradecer que este aquí, e, por suposto, a alcaldesa. E tamén me gustaría darlle unha estatuilla da que falaba Eduardo, que estuvo moi ben matizar ese tema, porque a ver se non nos cobra copyright, Leopoldo Novoa. En agradecemento a que estedes aquí e que estedes tamén peleando pola FP, quería que levarades unha estatua, como a que levamos nós, pero como agradecemento. E tamén con outra finalidade, para que a tiñas no despacho, e se algún día vos sobran cartos, tamén que pensedes en nós. Aquí el temos. Gracias. Vaya a Antonio. Muy bien. Sí, es una gala. Ahí está. Gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Moito collo, verdad? Pois moitísimas grazas, agora sí, moitas grazas. O que sí é certo que como estamos chegando ao final, casi diría que non baixe, verdade? Hoxe acompáñanos María Eugenia Pérez Fernández, directora xeral de Formación Profesional da Xunta de Galicia, e xa lle pediría que nos dice unhas palabriñas para esta clausura, e eu xa saio do medio, co vosso permiso, e retiro isto de aquí para que non che moleste. Vale, moitas gracias. Bueno, pois, moi boas tardes a todos e a todas, alcaldesa, autoridades, director do centro, exdirectores, aquí presentes e non presentes, equipo directivo, profesorado actual, profesorado pasado, presente, persoal non docente, tamén actual e pasado, alumnado, exalumnado, que fixechedes, bueno, pois grande, en conxunto, todos, grande, durante 50 anos a este centro. Enhoraboa a todos os recoñecementos que acabamos de ter a oportunidade de entregar agora mesmo en distintas categorías, en distintas cousas destacadas e agradezco tamén ao director o que a min me acaban de ofrecer. Moitísimas gracias. Digo que 50 anos que leva o Centro Integrado de Formación, actual Centro Integrado de Formación Profesional Coroso, que estamos celebrando hoxe aquí, pero hoxe non estamos aquí para celebrar soamente este aniversario. Estamos aquí para celebrar 50 anos de futuro, porque iso é o que fixo sempre o Coroso, o Centro Integrado de Formación Profesional Coroso. Formar xente para o mañá, dende o día 1, como acabamos de ver, tanto nos vídeos como nas intervencións que acabamos de oír. Dende o día 1 se trataba deso, de formar xente para o mañán, xente para o futuro, e o facían e o fixeron e o seguirán facendo dende Ribeira, dende a nosa ría, dende o corazón dunha comarca que vive do mar, da industria e do traballo ben feito. Por iso Coroso é moito máis que un centro. É o espello da FP galega que queremos, a pegada do territorio,
útil e con orgullo de profesión. 50 anos son 50 promocións de xente que fixo, como acabamos de ver tamén, que fixo o país, que fixo moitas actuacións, que fixo empresas, que traballou en empresas, que avanzou no traballo e na calidade dos servizos, do emprego, nesta comarca e en moitas outras. 50 anos, como digo, 50 promocións de cantos rapaces, seguramente, e rapazas, entraron por esta porta, por a porta do centro, con dúbidas, con moitas dúbidas, seguro, e que saíron con un oficio, saíron formados, cualificados, con unha profesión. Cantas empresas, seguramente, do Barbanza, de Galicia, e seguramente de medio mundo, polo menos, teñen no seu cadro de persoal un ex decoroso. Pois seguramente moitas teñen un ex decoroso. Aquí formáronse mecánicos, especialistas en frío, que arranxaron os barcos e as empresas desta comarca, desta zona, electricistas que levan a luz as casas, tamén as empresas, os centros de produción, técnicos de cociña, que están a pôr a Ribeira tamén no mapa gastronómico. E agora tamén se están formando alumnado de enerxías renovables, de robótica, porque Coroso supo sempre reinventarse, pero sen perder a esencia que acabamos de ver refletida nestes vídeos e nestas intervencións que acabamos de oír, dende a do director actual ata os vídeos con esa historia do que foi Coroso, de como nazou e de como evolucionou. E cal é esta esencia da que falamos? Porque esa esencia ten unha relación moi directa co modelo da FP galega que defendemos tamén, por suposto, dende a Consellería e dende a Dirección Xeral. Un modelo basado en 3 piares, fundamentalmente, que van, por un lado, relacionados ca empresa, porque que sería a formación profesional sen a empresa? Quero aproveitar para agradecer tamén dende aquí a todas as empresas presentes e as non presentes, a colaboración dende o primeiro momento que estas empresas foron capaces de dar a formación profesional, neste caso, a todo o alumnado, ao profesorado e ao centro de Coroso. Decíamos que tiñamos 3 piares nesta tal. O segundo tamén sería a pegada da formación profesional á realidade. É dicir, a formación profesional está vinculada, está pegada á realidade, sempre pegada á realidade. Coroso nunca ensinou de memoria, nin ensinou, como os outros centros, de outro xeito, senón cas mans, co traballo, nos talleres, nos barcos, nas empresas. Hoxe falamos de formación profesional dual e de formación profesional dual intensiva, que ven a decir esa relación estreita, necesaria e imprescindible entre aula e empresa, entre facer unha proxección e unha formación adaptada á realidade. Coroso leva 50 anos facendo, 50 anos traballando coa empresa, facendo unha formación adaptada ás necesidades e á realidade desta comarca, deste concello. Por iso, cando unha empresa da comarca necesita dun técnico, pois posiblemente a donde vai? Pois vai a Coroso. Cando necesita unha persona que lle transmita o que lle permita levar adiante e traballar o traballo da súa empresa, pois irá a Coroso para tal. Como ben decía o director anteriormente, tamén quero dicir que a FP é unha formación útil. É unha formación útil, non é un plan B. É o plan máis intelixente que ten Galicia. É emprego, é salario, é emprendemento. O acabamos de ver. Os datos, como decía o director, decía eu, dignos que a inserción laboral é moi alta na formación profesional. Neste caso, en ciclos como os do Coroso, se collemos o conxunto de oferta que ten este centro educativo, estamos a falar dun 90% de inserción de todo o alumnado. É dicir, os alumnos, podemos decir que
cada 9 ou 9 de cada 10, por decirlo así, que queren traballar, cando rematan no ano de rematar a súa formación, atopan traballo sen problema. Por lo tanto, unha inserción, como digo, moi alta. Unha utilidade é que o título, por suposto, sirva para algo dentro do día seguinte ao que se remata. En Coroso serviu durante 50 anos. Utilidade é cando hai un problema, hai unha necesidade e os técnicos están todavía máis demandados. Utilidade é que un rapaz de Ribeira poida quedarse na súa terra, cun bo traballo, porque aquí aprendeu un oficio con futuro. Eso é utilidade. E, como digo, tamén unha FP con orgullo, porque hoxe poñemos a FP ao primeiro nivel, porque o país necesita técnicos cualificados. E como tamén nomeaba o director antes de Coroso, máis dos 50% dos traballos que hoxe en día piden as empresas, dos postos de traballo que hai que ocupar, requiren técnicos de formación profesional. Isto non era así fai uns anos, pero isto cada vez vai en crecemento e xa estamos por riba do 50%. E iso pasa, pois, gracias a centros como Coroso, no que sempre hubo orgullo de ser de FP, orgullo de aprender facendo, orgullo de solucionar problemas reais. Ese orgullo é o que converteu a Coroso en referente. Polo traballo que tamén fixo sempre da man das empresas, a que, como xa dixen, temos que agradecer moito e que esperamos ter que seguir agradecendo, porque esperamos seguir contando con esa importante colaboración. As empresas xa forman parte hoxe en día do día a día do centro, mellorando todo o proceso tamén de formación, todo o proceso de interrelación entre o que o alumnado na formación adquire tanto no centro educativo como na empresa. O futuro de Coroso é o mesmo que eu creo nos últimos 50 anos. É o futuro de liderar o cambio como ven liderando nestes anos que xa pasaron. A Galicia actual digitalízase, descarbonízase e os oficios do Coroso están no centro deste camiño. Os ciclos do mar son agora ciclos de enerxía mariña. A mecánica agora mantemento de aeroxeneradores, barcos eléctricos. A electricidade é agora de autoconsumo, fotovoltaica e redes intelixentes, e moito máis. E Coroso sigue aí. Dende a Consellería, e quero aproveitar tamén para mandar un saúdo moi especial do noso conselleiro, de Román Rodríguez, que estaba previsto que estuvese aquí hoxe con todos vos, pero que, por motivos da xenda, ao final non lle foi posible, pero me transmitiu que os mandara un cariñoso saúdo da súa parte. Digo que dende a Consellería e dende a Dirección Xeral, o compromiso con Coroso e con toda a FP galega é claro. Para nós, a formación profesional é, dende a Xunta de Galicia, dende a Consellería, é unha liña totalmente estratégica. En ese sentido, estamos a traballar por máis investimentos en equipamentos, para que os talleres, para que os centros sigan sendo os mellores, máis conexión coa empresa, para que cada ciclo teña un proxecto real detrás, máis prazas nos ciclos, decían os profesores que en Coroso creceuse de xeito continuado e se sigue a crecer, e digo máis prazas nos ciclos, pero plazas axeitadas á demanda da comarca, porque se Ribeira necesita técnicos, Coroso ten que formar os técnicos que necesita. E quero referirme por último tamén ao alumnado actual e alumnado que foi e o alumnado que está por vir. Se neste momento alguén está dubidando cal é o camiño que debe coller, que mire estes 50 anos de historia de Coroso, que mire os miles de exalumnos de Coroso que teñen traballo, que teñen empresa, vimos cantos emprendedores, que teñen unha vida digna gracias ao título de formación profesional. A FP non é estudar para outra cosa, senón para traballar mellor. É aprender facendo, e as mans, e ter as mans e a cabeza preparadas para o que ven, que é cambiante e hai que estar preparado para seguir formándose e seguir aprendendo. Pero tamén quería indicar
Neste sentido, a quen teña algunha dúbida neste momento, que estamos ahora mesmo co prazo de admisión aberto. O prazo de admisión que remata o 30 deste mes, o martes, o próximo martes, está aberto ese momento. En Galicia temos máis de 50.000 plazas de novo ingreso flexibles, adaptadas ás todas as necesidades para todas aquelas persoas que teñan esa opción ou que queran podan ter a opción de formarse nun ciclo, nun curso de especialización, nun máster de formación profesional. Polo tanto, queda dito, tedes hasta o día 30 para facer estas solicitudes, inda que logo o proceso en suyo sigue continuando, pero creo que é importante que sepades que este plazo todavía está aberto neste momento. E remato dirixíndome ao profesorado e ao equipo directivo, ao persoal non docente do centro de hoxe e de sempre. Grazas por 50 anos, seguramente de madrugóns, de clases prácticas, de paciencia, de exigencia, e de unha grandísima implicación. Un centro non son as paredes, son as persoas. E todo o que se fai, e todo o que se consigue é porque vos o fixechedes desde Coroso e convertícedes a Coroso en algo máis que unha instalación, un inmueble, un conxunto de equipamentos e de infraestructuras. O convertícedes nunha casa para recibir a todos os alumnos e alumnas que estuveron e que van a estar nela. Coroso, parabéns polos 50 anos, que sexan o principio doutros 50 máis, que sigades sendo orgullo de Ribeira, orgullo do Barbanza e orgullo da formación profesional galega. Moitísimas gracias e longa vida a Coroso. Moitísimas grazas, por suposto que sí, a directora xeral, xa non só por acompañarnos, sino por enxalzar dun xeito tan agarimoso a todo ese traballo e esa longa trayectoria no tocante a formación profesional de Coroso dentro do ámbito galego, por suposto que sí. Graciñas. E agora ben, así pechamos xa, aínda que temos unha sorpresiña, pero agora sí, coa continuación será a alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, que tamén nos estivo acompañando aquí no escenario durante todas as entregas, quen tome a palabra e fará esta clausura institucional. Dámoslle un aplauso para recibila. Moitas grazas. Bueno, pois moitísimas gracias, moi boas tardes, directora xeral, subdirectora, concelleiros, concelleiras. Moi boas tardes a todos e a todos. Para min unha honra como alcaldesa estar hoxe neste acto, un acto que celebra ni máis ni menos que os 50 anos de vida de toda unha institución educativa no noso municipio, en Ribeira. Quero saudar con especial agarimo ao equipo directivo, querido Toño, que sei o traballo que levas feito, non me extraña que digas que non queres facer outra gala, porque eu sei que levas moitos meses falando con nós, moitos meses organizando e moitos meses de traballo que hoxe se ven aquí refletidos nunha gran gala na que creo que todo saleu a perfección e se hubo algún error, seguramente só te darías conta a ti. Tamén a todo o profesorado que nos acompaña, o que está en activo, o que xa está en mellor vida, personal administrativo, alumnado, familias, antigos alumnos e alumnas, e todas as persoas que de un xeito ou outro formades parte da familia do FP de Coroso. Un centro que, aínda que actualmente imparte esa formación profesional, durante moitos anos tamén impartiu a ESO ou bacharelato. E foron moitos os veciños do noso municipio que se formaron ali a nivel académico, veciños de Palmeira, veciños de Artes tamén, moitos veciños de Ribeira, que non só se formaron a nivel académico, como decía, sino que tamén se formaron de un xeito moi importante, que é a nivel persoal, nunha idade trascendental na que un vai conformando a súa personalidade, na que as experiencias educativas tamén marcan dun xeito vital. Durante os estudios formáronse como estudiantes moitísimas persoas que construíron, ademais, amizades que perduran no tempo. Ademais de amizades,
pois hai outras historias bonitas, como unha que hoxe coñecín, que tamén me gustaría decir, que os alumnos, pois, amizades, moitos haberán coñecido pois tamén a súa muller ou ao seu marido ou a súa parella no centro, e hoxe había por aquí tamén pois uns mestres que creo que era de Laracha, el de Mugardos, que se coñeceron no centro e que tamén se casaron e agora teñen unha familia, polo tanto, creo que de Coroso tamén saen moitas historias bonitas que hai que destacar. E 50 anos dan para moito, así que hoxe podemos falar pois de que son moitas as xeracións de ribeirenses que pasaron por ali. Non estamos falando, polo tanto, únicamente dunhas bodas de ouro, que tamén, senón de unha institución educativa. Estamos falando de medio século de compromiso coa formación, coa reinvención e co futuro. Precisamente esa foi a visión que fixo que se seades actualmente todo un referente na formación profesional cunha ampla oferta formativa e con opcións, grandes opcións de inserción laboral no mercado. Algo que tamén se ve reflexado pois nas empresas, nos empresarios que nesta tarde pois nos acompañaron, a quenes lle quero tamén pois agradecer de corazón esa colaboración activa con o noso centro. Polas portas dese edificio, pois non só se cruza alumnado, se cruzan vivencias, como dixemos, se cruzan expectativas, se cruzan dúbidas moitas veces, miles de historias individuais que conforman unha historia colectiva, unha historia que forma parte de Ribeira, da nosa Ribeira. Quero recoñecer o labor pois de todo o equipo do CIF Coroso, de todas as persoas que se dedican á ensinanza, porque non só transmiten coñecementos, tamén transmiten valores e eríxense como sostén no eido académico. Porque educar tamén é acompañar e inspirar. Gracias a todos vós por seguir mantendo vivo ese espírito do CIF Coroso e tamén, como non, a todos os que vos predeceron no posto e que deixaron pois unha grande pegada no centro, como pudo ser pois o noso querido José Antonio Ventoso, que foi alcalde, foi tamén director, e foi pois un dos impulsores, como pudo ser tamén pois Tacho Lijó, que hoxe nos acompañaba aquí a súa esposa. Gracias tamén ás familias, que aí é onde empeza a educación. É imprescindible non establecer esas sinerxias entre os centros educativos e as familias. E este camiñar na mesma dirección estivo garantido sempre, vendo que estamos celebrando pois un 50 aniversario no que este centro se consolida na vanguarda educativa. E, por suposto, o meu recoñecemento a todo o alumnado, que é a razón de ser do CIF Coroso. Vós sodes a esencia, aproveitade os coñecementos que brindan os docentes para ser no futuro grandes profesionais. E tamén, o decía antes, hai cabida para as empresas, para as entidades, para todos os que aportaron o seu grado de area para que hoxe poidamos estar aquí nesta gala e recoñecer a quen contribuiu pois, a impulsar este centro. No meu nome, no nome de todo o Concello de Ribeira, quero trasladarvos o noso máis enérxico parabén coa seguridade de que seguiremos celebrando máis fitos, porque a vosa traxectoria, o voso traballo, a vosa evolución son fundamentais en algo tan importante como é a formación de persoas. Cando unha fala de formación de persoas e o fai pois desde aquí arriba como alcaldesa, tiven a sorte de estar pois un bo rato aquí no escenario repartindo os premios e todo eso pois tamén che dá un tempo para mirar ao escenario, ver moitísimas caras coñecidas, para reflexionar e para darse conta de que, como decíamos, ao final, pois 50 anos son historias e son persoas, non? E para min é un orgullo pois ver a grandes ribeirenses que pasaron por este escenario e poder ver pois como persoas que hoxe teñen empresas referentes, Enrique Ribelsa, Enrique Frinorsa, pasaron por aquí, saliron deste centro. Tamén ver como a Asociación de Empresarios, que hoxe pois foi nomeada, foi tamén unha, decíame o director, que fai anos pois a Asociación de Empresarios puxo 20 millóns das antiguas pesetas que se di moi pronto para poñer en marcha pois a parte de automoción, se non me equivoco que foi. Polo tanto, creo que iso tamén é importante destacar, do mesmo xeito que destacamos pois empresas como Lijó ou como Climafrío, que tamén nos acompañan hoxe e que son pois activos importantísimos na inserción laboral e na colaboración co centro.
E, como non, figuras persoais como Moncha, que creo que leva no centro desde os 18 anos, e que é pois esa porta de entrada que nos leva a ter esa imaxe do CIF Coroso que temos, agradable, sempre de bo humor, comprometida non coa ensinanza e co centro. E non quixera tampouco esquecerme hoxe pois de unha persoa que foi pioneira no centro, que foi Pilar Otero, que foi a única muller directora do centro, ademais en tempos pois complicados nos que para unha muller non era tarefa sinxela enfrontarse pois a ese reto. Eu coñecín ese reto tamén de cerca porque durante anos eu non estudiei en Coroso, estudiei no número 1, pero pola cercanía, Pilar é a nai dunha moi boa amiga miña e ademais somos pois veciñas. Pilar nos levaba ao instituto número 1 todos os días no coche. Tiñamos pois esas, pola mañán esas conversas e ademais pois ese tema de non cheguedes tarde que eu non podo chegar tarde. E así pois tiñamos todos os días que andar a correr para que Pilar pois chegase puntual ao centro como era ela, unha persona comprometida, unha persona con vocación de ensinanza, unha persona moi metódica e que creo que foi exemplo para moitas mulleres hoxe na ensinanza en Ribeira e, como digo, pioneira, única muller. Toño, decíame Toño, a ver se despois a min tamén me sucede algunha muller. Bueno, pois sería a segunda. Eu tamén quería ter ese recordo pois hoxe para ela, que abreu camiño a outras moitas. Así que eu agardo que sigamos celebrando moitísimos fitos como este aniversario é de todos nós, de toda a Ribeira. Agardo que sigamos escribindo xuntos pois historias como esta, compartindo moitísimos éxitos e que, de verdade, como decía a directora, pois longa vida a Coroso, longa vida ao noso centro de FP, a esa Ribeira calidade que facemos entre todos os que estamos hoxe aquí e que, de verdade, que me sinto moi orgullosa que desas aulas pois teñan salido empresarios, teñan salido alumnos que hoxe pois teñen unha gran traxectoria profesional e que estou segura de que este é pois o principio dun camiño que ten que durar polo menos 50 anos máis. Así que algún sagardo que estemos aquí todavía para velo e para celebrarlo, aínda que sea pois desde outro lado. Así que moitísimas gracias e a seguir facendo pois de Ribeira un sitio tan exitoso como hasta ahora. Gracias, Coroso. Moitas grazas por falar, verdade, con ese agaímo, con esa emoción tamén inevitablemente destes 50 anos, porque repasar 50 anos de historia é moitas veces complicado, pero o que sí nos quedou claro a todos é que é unha historia construída por milleiros de persoas. Lembramos comezos, lembramos traxectorias, salientamos tamén pois grandes éxitos, pero ao final queda aí, quedan as persoas e a súa xente, así que hai que dar grazas a todos e a todas por facelo especial. Antes dinllas grazas por entrar. Agora voulle dar as grazas e pedirvos un aplauso para que poidan sair Katia Souto e Mónica Martínez, as nosas azafatas que mañán, bueno, mañán é domingo, pero o luns, grazas ás dúas, de verdade. Digo, que o luns non sei, porque xa estamos case enfiando as vacacións, pero é verdade que teñen que volver poñelo traxe de docentes e seguir aí sendo unhas magníficas inspiracións para os alumnos e as alumnas. Nun sintre xa lles adianto que imos facer, e isto vai ser a mellor un pouco complicado porque aquí hai moita xentiña, pero imos tratar de facer unha foto de familia para recordalo de todos xuntos, coordinarémolo de maravilla, verdade, para que se poida facer, e despois compartiremos todos xuntos como facemos en Galicia, porque non me dires outra cousa, pero en Galicia cando se celebra algo, papatoria sempre, verdad? Bueno, pois aquí tamén, así que despois desfrutaremos aí pois dun viño galego, como dicía, quen o dicía antes, Eduardo, creo, ou facemos un networking, si queres, como lle queiras chamar, viño galego ou networking, pero bueno, o caso é disfrutar, confraternizar, pero dicíamos antes que temos un agasallo moi especial. É un agasallo musical, chamademe intuitiva, porque xa o temos aquí preparado, pero é creado expresamente para esta ocasión. A min isto pareceme maravilloso, porque é verdade que entre as paredes dese edificio do CIF Coroso pois pasaron moitas trayectorias. E ao fronte deste agasallo musical está un exalumno que non só levou o nome de Ribeira por Galicia, senón que levou uno polo mundo inteiro con esa enerxía que el ten. Non quero imaginar como sería como alumno, porque a enerxía que ten agora como artista, ojito.
A fronte desta banda formada está Maneiro, que ese é o seu tratamento máis persoal, e vai estar acompañado, ollo aí, de docentes do centro, verdade, Maneiro? Toño Magariño, saia para fora, José García, Paula Moldes e Beatriz Martínez. Moitísimas grazas, de verdade, aos 5. Por se non quedou claro, eles son docentes do centro e Maneiro, pois, bueno, verdade, é un artista que temos moi recoñecido que está levando o nome desta comarca polo mundo co seu proxecto máis persoal. Eu dixenlle antes, vale, sí, pero como lle chamamos a este grupo que témolo que bautizar de alguna maneira? E dixéronme, a ver que opinades, vale, chámanse de formación profesional. Bien, non? Cádranos ben. Pois agora sí, grazas de corazón a todos e a todas. Deixevos nas mellores mans musicais que podíamos ter hoxe en riba deste escenario. Longa vida, por suposto, ao CIF Coroso e, sobre todo, feliz 50 aniversario. Continuamos con música. Grazas. Primeiro que non, agora que sí, despois que o vas a volver a pensar, ti verás, bueno, non che vou a esperar que seas feliz, e se algo queres, estou aquí. Non se pode borrar todo de un plumazo, solo a morte sin abrazo. Prenderlle lume a este corazón de carballo e lo mandar todo carallo, porque así estou por estar, de pensalo e pa rir. Despois si vou non vas, pra non mirarme. Escaldoume nas mans este amor tan fugaz, deixei no ir. Si quer volver, estou aquí. Non se pode borrar todo de un plumazo, solo a morte sin abrazo. Prenderlle lume a este corazón de carballo e lo mandar todo carallo, porque sí. A ver esas manos arriba, va. Déixame arder, déixame. Non se pode borrar todo de un plumazo, solo a morte sin abrazo.
prenderlle lume a este corazón de carballo e lo mandar todo carallo. Non se pode borrar todo de un plumazo, solo amor de sin abrazo. Prenderlle lume a este corazón de carballo e lo mandar todo carallo, porque así déxame arder, déxame, déxame arder, déxame, a ver esas voces, déxame arder, déxame, ¿cómo? Déxame arder, déxame, ¡más fuerte! Déxame arder, déxame, ¡esas palmas! Déxame arder, déxame, déxame arder, déxame, déxame arder, déxame. Non se pode borrar todo de un plumazo, solo amor de sin abrazo. Prenderlle lume a este corazón de carballo e lo mandar todo carallo, porque así Bueno, eu sempre fun e sempre estuve moi orgulloso de ir estudiar de FP e de haber feito mecánica. Son técnico especialista en automoción. E como nos queda unha última canción para os pinchos, e seguro que tenes a Jorge un pouco seca, vamos a intentar que cantedes con nós esta que se chama A Última Canción. ¡Esas palmas! ¡Va! ¡Hey, hey! Eu se estou tan sensible, ganas de chorar, facerme invisible. Sempre hai un lugar ao que suele ir, buscando soledad. O se fai malo, síntome raro, distinto, cambiado. Tan pronto me subo que ao rato estou tan baixo. Mañán será distinto, se ao despertar consigo ser eu mismo. Teño que sair, poder respirar, alguén con quen falar. Esta é a última canción, esta é a última canción. Escribo que esta é a última canción contigo. Hoxe estou tan sensible, ganas de chorar, facerme invisible. Sempre hai un lugar ao que suelo ir. Mañán será distinto, se ao despertar consigo ser eu mismo. Teño que sair, poder respirar, alguén con quen falar. Esta é a última canción, esta é a última canción. Escribo esta é a última canción contigo. Y esta é a última canción, esta é a última canción. Escribo esta é a última canción contigo. ¡Esa palma, vamos!
canción contigo. ¡Estas palmas! Esta es la última canción. Esta es la última canción que escribo. Esta es la última canción contigo. Esta es la última canción. Esta es la última canción que escribo. Esta es la última canción contigo. ¡Solos! La última canción. ¿Cómo? Esta es la última canción. Moitísimas gracias. FP facendo historia por moitos anos máis. Contigo. ¡Hasta arriba! Moitísimas grazas. De formación profesional, se o queren levar para as súas salas de concertos, xa saben onde localizalos. De verdade, grazas. Grazas de corazón. Bueno, pois así rematamos. Non podíamos rematar máis en alto que cantando, Eso, como dicíamos antes, longa vida a ese centro educativo, a Coroso, 50 anos máis, polo menos, como dicíamos, e agora, se lles parece ben, imos tratar de coordinalo da mellor xeito, porque claro, hai moitísima xente que temos que subir aquí, así que todas as autoridades que nos estades acompañando, tamén todas as persoas premiadas, é dicir, todos os que pasastes xa por este escenario, de forma coordinada, imos tratar de ir subindo para facer esa foto de familia e despois xa pasamos ao networking o viño galego. Graciñas a todos pola súa atención e foi un verdadeiro placer celebrar este 50 aniversario canda vos. Grazas. Imos subir aquí. Just a small town girl living in a lonely world. She took the midnight train going anywhere. Just a city boy, born and raised in South Detroit. He took the midnight train going anywhere. A singer in a smoky room, the smell of wine and cheap perfume. For a smile they can share